Paso. Javier. Celso. Sandra. Jacobo. Modesto. Firmáis y luchamos ahora. Ai, costinhos. ¿Os quedó alguna hoja por ahí suelta, no? De la propuesta. La propuesta de acuerdo del proponente. Ah, no tiene nombre. Esto era mío, ¿verdad? Sí. Sí. Vale. Y me falta la propuesta del punto limpio. Nadie la tiene ahí entre sus papeles que os acabo de dar. No tiñas dormeus. No. Me la voy a dejar ahora. ¿Cuánto va a poder llegar? Muy bien. Tocar a lotería, non sei. Cando se toca, non deixa que toque. A lotería, se temos a luz, se toca bastante. Eso sí. No, vamos hasta que se quede. Pero bueno, se toca a lotería. Pero bueno, a partir de aquí se toca. ahora no te saques, no te lo saques. Ahí acabo los fotocopiadores. Bos días a todos, damos as gracias por estar nesta hora, nestas fechas aquí, pero non nos quedaba outro remedio máis que convocar este pleno extraordinario urxente por culpa de darlle cumprimento aos plazos deste expediente que ten que ver ca APLU. Vale. Entonces... Nos pronunciamos sobre la urgencia, ¿vale? El primer punto. Sí. Porque nos olvidamos. Vale. Entonces, votamos a urxencia como primeiro punto, que ainda que non está na convocatoria, sería o que toca. Entonces, votamos a urxencia do pleno. Isto é por cumplir plazos, non por outra cousa. Entonces, votamos a favor da urxencia. Dixestes que era urxente. Quero dicir, é por cumplir plazos, non é dicir é urxente porque non, é porque a APLU ten uns plazos cos que temos que cumplir, non queda outra. Entonces, se estades de acordo, vale. Por unanimidade, entonces, a urxencia. Vale, siguiente punto, incoar se procedemento para a revisión do oficio da licencia de legalización número 211/2021. Vale,
estamos falando de que este é un expediente que ven de moi atrás e ven dado por unha... todo comezou por unha denuncia dun particular na que nos deu conocemento dunhas construccións e ven todo a raíz desa denuncia. Hai moitos anos houbo xa moitos expedientes e houbo incluso como que casi 3 xuicios. A grandes rasgos houve unha construcción dunha vivienda na que interviu a APLU, na que a APLU se fixo cargo da legalidade urbanística nese caso, xa que en zona rústica é a APLU quen ten potestad. Ahora, desde que temos plan xeral, sería o Concello, pero en suelo rústico sería a APLU quen ten a última palabra. Entonces, a partir de aí houve ese requerimento que lle fixo a APLU a este veciño, na que lle dixo que non era legal esa vivienda e que a tiña que derribar. Este veciño planteounos unha legalización, presentou o proxecto aquí no Concello, os técnicos do Concello consideraron que era legalizable. En base a eso, otorgouse esa licencia de legalización. Como dixen, quen ten a última palabra é a APLU. Entonces, agora, cando chegamos a este punto na que a APLU nos fai un requerimento de que non está de acordo con esa licencia otorgada. Considera que non é legalizable esa construcción nos términos que plantean o veciño. Entonces, o que nos pide ao Concello, fainos un requerimento ao Concello no que nos dice que temos que revisar de oficio esa licencia. E o que temos que dar cumplimento e o que vamos a iniciar. Seguimos, eso non quita que sigamos considerando no Concello que se deu ben esa licencia. É que esa licencia que foi ben dada. Pero bueno, temos que iniciar o expediente de revisión. Habrá que darlle máis voltas. Entonces, a partir de aí, temos plazos e hai trámites ainda que facer. Toda esta documentación a vosa disposición. Se tedes alguna duda, se tedes algún... Sí, a min gustaríame saber cando se recibiu esta notificación. Esta notificación xa hai tempo que se recibiu, pero por o medio houve reunións, houve retrasos, incluso por enfermedade, que foron dilatando no tempo o que é o trámite. Ya hasta a última hora non buscáronse, baralláronse todas as opcións que podía haber legais. Hasta a última hora. Cando a recibimos? A fecha tela... Yo creo que está al final de todo. No lo tenés al final de todo. Sí, ¿no? En el que está grabado está el acuse de recibo, ¿no? Eu non teño. O 25 do 9 do 23. O 25 do 9 do 23, sí. Sí. O 28 do 9 tuvemos un pleno ordinario. E o 30 de novembro tuvemos outro pleno ordinario. Por que se esperou 3 meses para metelo nun pleno extraordinario? Estou moi dicindo. Porque se estuvemos con reunións ca APLU, ademais a parte saliron en prensa, incluso, esas reunións. Estuve hasta o último momento barallando todas as posibilidades
tomar unha decisión de cal sería a mellor das opcións. Estou non dicindo. Que plazo temos entonces para resolver? Ahora, o plazo que temos ahora para comunicarlle a Apple de que temos de que iniciamos o expediente esta semana, pero ahora temos plazo para resolver e ainda temos 3 meses. O sea, en Quedaban total... 3 meses, non? Sí. Do Desta 5. fecha, 3 meses. Mais tiñamos 5 meses. 6 meses. Ahora ainda nos quedan 3 meses para buscar máis solucións. E de que trata o procedimento de revisión de oficio? Que fases ten? Que ven despois de presentar este proceso para incoar a resolución? Que ven despois de O primeiro sentarnos co veciño e co propietario para ver cal é a idea dele. Se ele decide de tirar para diante, son uns plazos e uns pasos. Se ele decide de derribar a construción e olvidarse de todo, pois son outros. Bueno, pero nós entendemos que derribar exactamente hai outras opcións que sería, pois, por exemplo, o da zona, as divisións interiores, adaptalas a... Iso todo depende do que queira facer o veciño. Eso todo depende do que queira facer o veciño. Pero vostede negociou algún tipo de acordo todos estes meses, nos está dicindo. Sí. Que tipo de solución lle vai propor? Todo depende do que queira facer o veciño. Se o veciño quere darlle solución e sigue interesado en manter esa construción, son uns plazos e son uns pasos. Se o veciño decide non tirar, uns pasos totalmente distintos. Entonces, dependemos do que nos diga o veciño. Despois tamén dixo ahora na exposición, esa licencia foi vendada. Cando na folla 15 dese informe que ten vostede encima da mesa, di, el ayuntamiento otorgará unha licencia omitiendo una preceptiva y previa autorización autonómica, lo que, además de suponer una perversión del sistema, supondría que por esta vía sí se vaciaría de contenido la revisión legal del artículo tal, página 15, ao final de todo. Vale. Están recoñecendo que na Xunta de Goberno do 17 de xaneiro do 2022, a Xunta de Goberno que vostede tiña anteriormente con 2 tenentes de alcalde, e vostede fíxose un informe omitindo que esa vivenda estaba construída un solo rústico, que non está destinada para a construción de vivenda familiar. Entón vostede dice esa licencia foi vendada. No, usted creo que se confunde con... No, textualmente o acaba de dicir, Non se deu ningunha vivienda. Non o que se deu é unha licencia de galpón. Sí, claro, unha licencia. De palleira. Por eso vostede dixo, esa licencia foi vendada. De palleira, non de vivienda. Usted ten aí os conceptos non os ten ben claros. Si a dera de palleira non lle viña este informe. Lea ben. Eles o que manteñen é que eso é... Non. Porque anteriormente había unha construcción aí, que era unha palleira, ou unha bodega, ou un pequeno galpón agrícola. Está a foto aí, Non, está mezclando allos con bugallos. De verdad. E que o que se legalizou, o que se lle deu unha licencia para unha palleira. Convertir unha vivienda en palleira, non unha vivienda. Lea outra vez o expediente. Entonces, porque si o que foi a porque considera, porque a Apple considera que sigue tendo apariencia de vivienda. Apariencia. Non quere dicir que o sea. Vale. Entonces, Apple que nos está dicindo neste informe é que detecta que non houve os cambios suficientes para poder legalizar e cambiar o uso de vivienda a palleira. Este concello que deu é unha licencia de palleira, non deu unha licencia de vivienda. Volvo a ler é a modo. Non sei, Xolín. Pois a modo. Lea outra vez, pero a modo.
porque vais a dar conta de que lle estou dicindo como son as cousas. E o galpón que xa existía na parcela non ten nada que ver co que estamos falando. Home, lógico. Xa se pode ver aí no informe. Que non ten nada que ver. Eso leva feitos aí como mínimo 48 anos, que son os que teño eu. Como mínimo 48 anos. Eso non ten nada que ver co que estamos falando. Entonces, por eso lle digo, houve un veciño que construye unha vivenda na que Aplo abre un expediente e lle require o derribo. Este home o que pretende é eliminar na medida do posible o que é a apariencia de vivenda. Pídenos unha licencia para palleira e nós o que lle damos é unha licencia de palleira. A Aplo revisa esa construcción e requírenos dicíndonos isto ainda parece unha vivenda, revisen ustedes a licencia que den, punto. Cando lle pediron a licencia xa teña a edificación feita? Cando viñeron aquí pedir a licencia. Estamos falando dunha legalización, non estamos falando dunha construcción. Vale, eu pregunto, cando se dai con a licencia no Concello, a arquitecta non vai a mirar a obra? Non, pero que usted está confundindo conceptos. Non, eu estou preguntando se cando se dá unha licencia a arquitecta non vai mirar a obra. Sí, por supuesto. E cando chegou ali que viu? Estás confundindo conceptos. Non. Sí. Sí, por onde vou. No. Si se dá unha licencia de palleira e se chega ali e hai unha vivenda... Non sabe vostede por onde vai desde o punto de vista de que cando che presentan unha licencia de legalización a obra xa está feita. Pero vamos mirar. De legalización. Pero vamos mirar. Non de construcción. Vamos mirar, Por non? suposto. E de unha vivenda. E ainda así lle deu unha licencia de galpón. É que non, usted ten os conceptos cambiados. Vamos a ver. Usted pode vir mañá e plantear un proxecto de legalización da súa vivenda. Porque seguramente, como a maioría das vivendas, non ten licencia de obra. Verdad? A súa vivenda non ten licencia de obra. Iso é unha acusación que fai vostede. No. Como a maioría das do Concello. E usted, para levar a registro, a súa vivenda, ten que ir cun proxecto de legalización. Vale. Entón, usted pode presentar neste Concello un proxecto de legalización á vista dunha obra feita xa. Claro, pero se pido vivenda, vostedes van ali, ya hai vivenda, non hai ningún problema. No. Pero se eu pido galpón, vostedes van ali, ya hai unha vivenda, aí hai problema. Porque non se pide o mismo que hai ali feito. No. Hasta aí chegamos todos, porque é sumar. Non entendo os conceptos e repítolle, vou decir outra vez. Vou intentar sintetizar todo o que poida e vou intentar explicar o mellor que poida, de verdade. Estamos falando de que hai un veciño que fai unha vivenda sin licencia. Hai unha denuncia dun particular. Eso entendémoslo perfectamente. Perfecto, no, pero quero ir paso por paso para que usted deixeme explicar o mellor que poida. O problema que temos é este home, hai unha denuncia. Nós pedimoslle a este home que veña ao Concello a legalizar, a pôr en orden esa vivenda. Evidentemente, nós non podemos darlle unha licencia, porque non ten a calificación o suelo para poderlle legalizar esa vivenda. Hai un xuicio, hai unha sentencia. Entón, este home, para evitar o derribo desa construcción, dice, eu vou a reconvertir, eu vou quitarlle todos os conceptos de vivenda
a esta construcción e vouna convertir en palleira, que é un uso viable nesa calificación do suelo. Entonces, trouxo a arquitecta do Concello, pus un proxecto no que lle dice pois eso, quitamos baños, quitamos cociña, quitamos algún tabique máis, quitamos todos os conceptos que podemos de vivenda e quedan as paredes, unhas divisións, uns cortellos, ensanchouse a porta para que pudera entrar un tractor, para que quedara de palleira. A técnica do Concello, apoiándose na lei, considera que é viable. E non solamente a técnica do Concello, senón que o técnico que fai o proxecto de legalización o proxecto que os informes técnicos oportunos. Nos damos esa licencia. Ahora, a APLU, a Axencia Galega da Legalidade Urbanística, o que nos está requerindo é revisen ustedes esa licencia que consideramos que non é suficiente. Non, consideramos que non é suficiente, non. Consideramos que está mal. Vale, chámolle usted como queira. Eu chámolle que non é suficiente. Entonces, a partir de agora, no Concello, faremos os trámites en consenso co propietario da vivenda. E hai posibilidades de arreglarlle un problema sin ir máis alá? Sin ter que executar... Eu non podo tomar unha decisión sin... Pero vostede sabe se hai posibilidades de arreglarlle o problema. Home, posibilidades sempre hai. Vale. Outra cousa é que este disposto o propietario a facer ou a tirar para adiante. O mellor está queimado e decide, mira, tiro con todo. Xa, bueno, pero as consecuencias poden ser demoler. Por exemplo, pode tomar esa decisión. Noutros casos, noutros concellos, tomaron esa decisión. Pero eso, neste concello, nunca se legalizou unha vivenda. Nunca. E aquí o que se lle deu é unha licencia de palleira, non de vivenda. Por eso lle digo que tiña os conceptos cambiados. A nós o que nos están dicindo é revisen ustedes esa licencia de palleira. Eu no informe non entendo eso, pero bueno. Vale, perfecto, pois ponlle eso, de verdade. E aquí nunca se falou de legalizar unha vivenda. Eu no informe entendo que está mal dada e que hai que intentar solucionar por outra vía ou volver atrás e volver a empezar o proceso de novo. Eso implica comezar de novo, pero... Eu sigo mantendo que esa licencia foi vendada. E ademais, a parte, evidentemente, non podo dicir outra cousa porque aquí no Concello deuselle según os informes técnicos oportunos. Eso non foi unha decisión que tomei eu. Eu firmo as licencias, pero quen me dicen se podo firmar ou non son os informes técnicos. Aquelo do concejal de obras xa quedou moi atrás. De feito, eu nunca traballei así. Desde o primeiro día que son alcalde sempre se deron as licencias con informe técnico e co que dicían os técnicos. Pois eu aos feitos me remito. Se se dá con informe técnico e se dá, non estaríamos nesta fase. Bueno, pero a lei hai criterios. Senón non habría xuicios. A lei é interpretable. Pois en base a eses mesmos criterios, vostede interpreta nese informe unha cousa e eu interpreto outra. Non, eu digolle como é. Non lle estou interpretando nada. Eu estou lle dicindo que neste Concello deus unha licencia de palleira a este veciño ya APLU está pondo en duda esa licencia. Pondo en duda. Ainda habrá que demostrar se teñen razón ou non. Vale. Entonces,
Facemos a votación. Tedes algunha duda máis? Nós o que queremos é que se lle solucione ao veciño, pero me imagino que eso queremos os nove que estamos aquí sentados. Efectivamente. Nós neso estamos. Básicamente. Nós neso estamos, de verdad. Neste concello teño que agradecerle aos técnicos, e ademais a parte quero facer públicamente, porque teñense implicado e teñen currado e teñen traballado moito neste expediente. Entonces, agradecerlle o seu traballo. Entonces, a partir de aí, facemos a votación, se estades de acordo, incoamos o expediente e a ver o que pasa. Por unanimidade. Entonces, vale. Segundo punto, ou terceiro, sería neste caso. Solicitude á Diputación Provincial de Ourense da asunción da xestión do punto limpo para Minas Escoledro Monterrey. Vamos a ver, este punto non era para vir a este... Por isto non facía este pleno. Pero unha vez que fixemos este pleno, o Concello de Cuaredro e o Concello de Monterrey xa teñen un acordo tomado. Entonces, era, como non nos toca a pleno ordinario hasta finales de xaneiro, o último xoves de xaneiro, metín tamén este punto por culpa de ter o trámite feito, por se acaso nos piden o acordo para a xestión para delegar a xestión do punto limpio destes tres concellos que vai a estar situado en Cualedro e vai ser para estes tres concellos. Entonces, leo o acordo. O alcalde pasa a dar conta de que se está executando a construción dun punto limpio para os concellos de Tramiras, Cualedro e Monterrey. Esta obra ten un custe de 465.813,02 euros, financiada cunha subvención que concedeu a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivienda por un importe de 299.997,62 euros, o 2 do 11 do 2022. E por a Diputación Provincial de Ourense de 45.000 concedida expediente 2022/7673R 120.000 euros. Vista a comunicación de 22 de 9 de 2023 da Subdirectora Xeral de Residuos no que nos insta a iniciar o trámite da autorización coa maior celeridade posible para un novo punto limpio, é necesario que a Diputación Provincial de Ourense proceda a asumir a xestión do mesmo. E por todo elo, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar á Diputación Provincial de Ourense para que leve a xestión do novo punto limpo para os tres concellos e que inicien a alta de novo punto limpo. Segundo, remitir certificación deste acordo ao Concello de Cualedro como encargado de tramitación do expediente. Alguna duda? Sí. Existe informe favorable deste punto da intervención? Non entendo cal é a pregunta. Claro, cando se fai para tratar os puntos nos plenos, sí, a secretaria dá ok ou non mediante o informe de intervención. Este punto teno. Pregunto, é necesario este informe para este punto neste caso? Cando non ten que haber aportación do Concello de Tramiras? Jurídicamente, sí. Jurídicamente. Deben estar informados nos expedientes, sí. Vale, perfecto. Pois, por as presas, non houve ese expediente. De todas maneiras, o Concello de Tramiras non ten que aportar nada neste proxecto. Vale, pero é que nós accedemos ou gestiona para a documentación, e o único que está colgado é eso.
Non hai un proxecto, non hai unha descripción, non hai nada máis. Vale. O único que temos é isto que imprimimos nós a título personal que non se nos facilitou da plataforma de contratación. Entonces, se non hai proxecto, quen fixo o proxecto? De cando é o proxecto? Que levo a xestión deste expediente no propio acordo pono que é cualero. Vale, pero Se vostede mo... Se vostede vai en tramitación con el, digo que terá que ter acceso ao proxecto, Sí, a que nivel están as obras, estánse facendo en cualedro, xa se Sí. están executando. Sí. Vale. Nos non temos nada. Isto é o primeiro coñecemento que temos dese punto limpo. Aquí non se expulsou nada. E ainda encima ¿Cómo? non hai ningún Sí. tipo de documentación. Está vostede no pleno. E onde está a documentación entón? Porque Pero vostede está está- farto de decir que nos pon os proxectos para que podamos consultalos No, no xestiona. Pero é que se Onde está? vostede non se dá de conta dos puntos que aproba, eso non é problema meu. Que non me dou de conta dos puntos que aprobo. Quen fixo o proxecto? De que data Eu é? estou dicindo que o acordo de ir en conxunto con estes concellos para o pleno, o sea, para o punto limpio, eso xa se ten traído ao pleno. Pois saber onde está a documentación entón. Farille chegar. Vostede non sabe que para meter un punto para pleno hai que proporcionarnos a documentación para poder debatila na mesa. Perfecto. Eu fagolle chegar toda a documentación. Pero que nós evidentemente non vamos a votar un punto no que non temos documentación e carecemos de información. Perfecto, eu entendo. Entón, a nosa proposta é que este punto quede sobre a mesa, cando usted nos facilita a información, votámolo. Nos vamos a aprobar. Nos non imos a votar de algo que non temos información. É a segunda vez que vostede fai isto. Vale, perfecto. E se hai unhas pautas legais, ten que cumplilas. Vale. Que xa vexo que o tema de interpretación a veces vostede é moi bo, pero a veces non é tan bo. Porque se pon que hai que ter un informe favorable de intervención, hai que telo. Se pon que hai que darnos a documentación para acceder a ela, encima, convocando un pleno de urxencia, temos que ter a documentación, saber a que vimos. Subimos e ten aí un resumen de 10 líneas. Non temos ninguna información máis. Por favor, sexamos serios e poñámonos a información ao grupo da oposición. Non vamos a tratar temas dos cales temos total e absoluto descoñecemento. Ou que teñamos que estar informándonos e sacando información de outras plataformas, non da nosa corporación. Vale. Entonces, nós non imos a votar. Porque, en primer lugar, para votar hai que ter información e documentación. Perfecto. E non é o caso. E que conste en ata, por favor. Farille constar tamén copia das actas nas que xa se ten traído este tema ao pleno. Pois busqueas. Vale. Que xa teña que tela buscada, porque se convoca un pleno de extrema urxencia mete este punto que acaba de decir que bueno, que o metemos porque o metemos, pois se o metemos porque o metemos, faga vostede o favor e cumpla a lei e axunte toda a documentación. Porque nós é que non sabemos nin onde está o proxecto, nin onde se vai facer, nin de que consta, quen vai a executar a obra, quen vai a executar a xestión, non sabemos nada. E vostede creo que tampouco. Pola cara que se lle está quedando. Aparte, a documentación esta tamén na sede electrónica do Concello de Cualedro colgaron antes do último pleno ordinario. Pudo se haber traído tamén. Vale. Farei chegar toda a documentación e toda en que procedimento está. Se queren acompaños tamén a ver as obras. Vale. Votos a favor? Ahora está yo al lado de la salina. Con él. Lamas. Sí, ali por favor. Bien. Vosotros vais a absteneros. Hombre, nos non vamos a votar. Absteneros é unha cosa. Vale. Nos non vamos a votar, a nos, está claro. Que é o que me importa? Que os veciños de Trasmiras que necesiten ter un punto limpio onde tirar os seus residuos e que lle quede o máis cerca posible. Iso é o que me importa. E que conste que no seguinte pleno, cando nos facilita a documentación, faremos as preguntas pertinentes que consideremos sobre o proxecto. Vale, perfecto. Nada máis. Moitas gracias por asistir e que tenemos unhas festas o mellor posible. Igualmente. Que é do que se trata. Vale. Levantamos a sesión logo.
Esto.